Quero dar gracias e a benvida a todos, porque os protagonistas xa sabéis que son o noso Pepe das Pedras e Aurelio Trincado, que eles serán os que nos falarán un pouco sobre o tema do Castelo de Arnado. Quero acordarme sobre todo de Pedro Perucho, que el foi o artífice de algún xeito desta exposición. El foi quen determinou que a exposición viñera ao pobo de Vilamartín. Inicialmente se fixo no barco, no casino do barco, e lle parecía que debería de pasar tamén polo noso concello. Así que un recordo especial, porque hoxe o home non pode estar, a saúde non lle acompaña moito, así que un recordo especial para él, e as gracias outra vez, como non podía ser de outro xeito, a Pepe e a Aurelio. Seguro que se me esquece alguna cousa por aí, pero bueno, eu solo facer un pequeno recordo do Castelo de Arnado. Cando era rapaz viaxábamos desde o pobo de San Vicente. Eu estuve en 2 anos no pobo de San Vicente e de neno baixábamos ao colexio ao Condesa Fenosa, e os que me coñeceis sabéis que son canteiro, son escultor, e a pedra pois sempre foi algo que me atraía dunha maneira especial. Nese viaxe que facíamos todos os días, a miña teima era, cando chegaba a Arcos, velo o Castelo de Arnado. E sempre pensaba que haberá no Castelo de Arnado. A verdade que, cando descubrín o Castelo de Arnado, xa tiña un pouco máis de anos, e foi unha sorpresa porque non había ninguna princesa. Pero, como canteiro que fun despois, e como que xa levaba esa alma das pedras, me encantou. Ten unha arquitectura espectacular, pois que somos do gremio dos canteiros, Pepe. Sí. Ti que sabes de pedra. Sí. Ten unha arquitectura espectacular. Podemos dicir que, aínda que se fixo a principios do século pasado, ten a alma do século XVI, do século XVII, daqueles castelos de sempre. Ao final, para facer ese castelo, utilizouse as mans, os picos e os martelos para picar a pedra, exactamente igual que no século XVI ou no século XVII. Así que é un castelo que se fixo a principios do século pasado, pero con todas as técnicas que non había outras no século XVI. É dicir, ao final, é igual que se houberan feito na Edade Media, calquera outra... Poleas e cordas. Eso é. Entonces, pois bueno, a mí sempre me atraía e o poño, pois, como unha edificación para visitar, porque refleja o que foi a arquitectura popular aquí na comarca de Valdeorras. E comparo, pois, ca Iglesia de Quiroga, co Concello de Quiroga, ca Iglesia de Vendollo, ese tipo de arquitectura no que era pizarra apiconada, que se facía toda a man, e ese tipo de arquitectura ten alma, e só se pode facer a man. Hoxe, se queremos facer ese traballo, non o poderemos facer de outra maneira que non sea a man. Entón, ten esa alma e ese recordo de antes, aínda que sea do século pasado. Temos unha joia, e o que o queira ver está disponible para todos, porque temos que pasar por debaixo del, non está nada oculto. Creo que merece moitísimo a pena. E, bueno, non me vou estender nada máis con isto, porque quen nos vai falar dele é Pepe e Aurelio, e darvos outra vez as gracias a todos por vir e disfrutar da exposición. Solo vai estar aquí ahora para a presentación, e depois a deixaremos para o hall do Concello, e toda a xente que entre no Concello poderá disfrutar da exposición. Gracias aos veciños de Arnado por vir. Sempre que hai algo sobre o tema de Arnado, os veciños sempre se prestan. Supoño que aquí hai moita xente que de algún xeito ten algún vínculo co castillo. A todos, gracias por vir. A familia Roandi, xa dicimos a familia Roandi porque sodes a alma ahora mismo do castelo. Pedirvos unha vez máis
non deixeis que caia esa joia. Sei que estades neso, e seguro que vades a conseguir en algún momento, máis pronto que tarde, que eso este a dispor de todos, podamos todos visitalo. Xa que nunca viviu naide nel, a ver se en algún momento aínda podemos disfrutar desa posibilidade. Moitísimas gracias a todos. Pepe. Bueno, boas tardes. Eu creo que aquí falta Sere, que foi a Sere, por favor, é a directiva tamén do Instituto Xurro de Reses, que foi a que realmente montou a exposición e armañou este acto, que é unha débeda que tiñamos co autor do libro, con Jaime Pedro, e nonagenario, e a saúde tampouco acompaña, que de boa gana estaría aquí connosco. Gracias ao Concello, sempre receptivo a calquer acto cultural, xa non é o primeiro que podemos aquí, e penso e desexo de que sean moitos máis. Vilamartín ten unha riqueza non só arquitectónica, que la ten, e que non sei, dicíalle moitas veces ao alcalde, quizáis o mellor por curiosidade, había que mirar a ver cantos pazos ten por metro cuadrado, quizáis o mellor lle gañe a Ribeira Sacra, non o sei, pero hai moitos e descoñecidos. É máis, é curioso que cada vez que vexo algún apunte que fago, hai algún, ou hubo algún pazo, o de, non sei se a mellor ibades facer referencia a Pepe, pero quero facella porque me impresiona cada vez que leo a acta de nacemento do conde de Gavia, cando dice en el Palacio de San Lorenzo de Arcos, a tanto de tanto, el cura dice, voy a proceder al bautismo del excelentísimo, el excelentísimo señor Marqués, conde de Gavia, 2 veces grandes de España, de primera categoría, no sé qué, é la casa Palacio de Arcos. Eu de nino aún recordo as ruínas, a parte da capela aínda estaba sin caer. Tuvo que ser un palacio impresionante. Este home cazaba con Alfonso XII, con Alfonso XIII, a súa familia. Teñen palacios en toda España. Tamén os tiñan aquí. Concretamente, o encargado que tiñan para todas estas fincas era un janeiro, precisamente un bisavó o tataravó de, chamámoslle as janeiras, unhas chicas do barco que eran oriundos de Ubrique, e cando se marchou daqui o Marqués, digo, o conde de Gavia, entón levounos con eles a toda a familia e quedou algunha no barco. Bueno, pois, é impresionante a riqueza arqueolóxica, non digamos, a riqueza arqueolóxica, agora están realizando o castelo aí en Valencia do Sil. Por certo, cuxa obra empezaron os escarbadores. Aquí quero incidir, repetir ou rogar, pregarlle o alcalde da corporación que, aunque sea un carreiro, unha rúa, unha praza, un carreiro, co nome dos escarbadores, foron a alma mater da resurrección, da recuperación e da posta en valor da arqueoloxía, non só en Vilamartín, sino tamén nas provincias de Ourense, León e Lugo. Fixeron grandes descubrimentos. Hoxe chamarían a atención, estarían en primer plana en os periódicos nacionais. Bueno, a riqueza arqueolóxica, a riqueza monumental, a riqueza mineira. Que historia! Se collemos libros, e cando te dicen de que en 1700 e pico o rei concede licencia para explotar las minas de cobre, las minas de ferro, minas de tal. En Valdeorras, Vilamartín, tamén. A riqueza natural, e deso creo que vai falar Pepe, porque eso merece unha conferencia aparte. A cousas que se foron perdendo, a riqueza avícola, a riqueza de toda clase de especies que aquí se cultivaban.
increíbles. Pois, eu creo que é chegado un momento en que estamos nestos intres en que había que meterlle man ás administraciones para que se deixen de gastar en outras cousas e recuperen isto que pode ser a riqueza do mañá. O viño e a lousa, sí, porque Isidro se me enfada cada vez que digo isto, porque a riqueza arqueolóxica de Valdeorras pode constituir algún día o futuro de Valdeorras. Estás loco, a lousa e o viño. Sí, moi ben, pero a lousa, non sei, pode sabotar, Dios quera que non, ou pode vir outra de Chilo do talón da sintético, o sea, o viño dos do Loqueira, porque a mí o viño gusta, saben, aquí meus queridos amigos, os donos do Pazo, pero é máis, digamos, sensible de que algún día poda, digamos, de alguma maneira, fallar. Pero a riqueza arqueolóxica non. A riqueza arqueolóxica, si se descubre, se mantén, se pon en valor, é importantísimo. Además, é unha historia, é un legado que nos deixaron generacións que nos precederon e que é unha briga pola nosa parte e legada, pero conservada e millorada para as xeracións que nos sigan. Bueno, do Castelo sería obrigado agora por protocolo ler un pouco da historia, pero creo que está xa, me parece que un pouquillo cansos de escoitalo mesmo. Solo unha aclaración, porque a veces os historiadores, claro, son un poquinho máis meticulosos, e os que non o somos, pois a veces metemos alguna torpeza. E, bueno, por exemplo, que isto nunca foi pertencer nunca á Orde de Santiago. A algún se lle escapou. E máis, nunha páxina virtual do INORDE, que é un organismo, en fin, de moita relevancia, figura a Orden de Santiago. Non. Pois me vas a permitir só 2 minutos para ler isto, porque estamos a falar do Castelo, non, a mí se me vai, a mí cómeseme o genio que teño cando vexo escombros aí encima de cidades romanas, de asentamentos romanos. Ahora mesmo, cando íamos para aquí, escombros, agora puxeron aí un depósito, un silo deso de sal, agua, que moi ben, pero teña outros sitios, encima mesmo de onde estaba o alcantarillado, que era a xoia maior que había aí no asentamento, esta é a proba de San Salvador. Como é mal, pois, xa digo, isto é un momento de que hai que dicir xa, bueno, tratar de poñer en valor esas cousas. O Castelo de Arnado é, sen dúbida, un dos edificios emblemáticos do patrimonio monumental de Valdeorras. Todo isto puxendo castelán. Como habréis escuchado hasta la saciedad, las obras fueron comenzadas a finales del siglo XIX y comienzos del XX, sin que por diversas razones, aunque todos me parece que las conocemos, nunca llegó a rematarse. El terreno sobre el que se levanta perteneciera al monasterio benedictino berciano de San Pedro de Montes. Sobre el origen de estos terrenos hay bastante desinformación, apareciendo en algún portal de algún organismo público que pertenecieran a un priorato de la Orden de Santiago. No, de ninguna manera. En la desamortización, ya en el 19, los terrenos fueron subastados y adjudicados el 6 de enero de 1843 al conde de Villafranca de Arousa. Tomando posesión el 17 del mismo mes y año. El remate fue en 6.000 reales, parecido a lo que tuvisteis que pagar, incluyendo la casa del priorato de Arnado con bodega, lagar y viga. Fallecido el conde, la finca recayó en su viuda e hija, quienes en fecha 4 de abril de 1853, mediante escritura pública otorgada en Madrid ante el notario Dionisio Antonio de Puga, la vendieron a don Pedro Santurjo Pérez, noveno conde de Torrepedela, magistrado de la Audiencia de Filipinas y diputado a Cortes
por Orense y Bande, casado con doña Clotilde Flores de Losada y Quiroga, hija del senador Ildefonso Flores de Losada y Quiroga, dueños del Pazo do Castro. Aquí veis que por los apellidos Quiroga, Losada, Flores, es que estaban emparentados las casas de Arnado, Villoria y O Castro. Pero realmente es muy próximo. Y cuando vi el título de la conferencia esta de hoy, el acto que podía recorrido por el Castillo de Arnado, amigos me contaron, es muy receptivo a que me cuenten cosas cuando veo los pueblos, quiero que me hablen los viejos. Yo les pregunto siempre, el más viejo del lugar, y allí lo voy a ver. Y bueno, siempre me sacan cosas. Y con respecto al Castillo de Arnao, a mí me decía un señor de Villoria, muy mayor, decía, mira, a señora de aquí, doña Elena do Pazo de Viloira, iba a ver a Condesa, a Arnado, iba nun carro de bois, do Mito de Viloira, do señor Mito de Viloira. Era un cesto carral que habían adaptado con un sillón para que doña Elena Blanco. E de víspera, os homes, dice, allanaban o camiño, para que non tivera baches, ou se tiña que baixar a Condesa, que tiña os pés moi delicados. Pero o do Castro e o da Viloira sí tiña cabezas, e tiña carrozas, e xa podía tal. E visitábase con frecuencia, leváronse moi ben, o sea, eran unha mesma familia. Pedro Sanjurjo Flores, hijo de este matrimonio, mandó construir, se dice que por amor a su esposa, doña Pilar Argudín Bolívar, el Pazo de Arnado. Doña Pilar, la que se llamó siempre la Condesa, en realidad nunca llegó a serlo. Su suegra Clotilde, quien había heredado el título de Condesa de Torre Penela, sobrevivió a su hijo, don Pedro, y a su fallecimiento, en 1923, le sucedió su hija, doña María de la Asunción, cuñada de doña Pilar, pero con o sin título de nobleza. A nuestra protagonista no le disgustaba el título ni el tratamiento. Me contaba una anciana del barco que había estado también aquí, un poco así chamaba Antón de criada, Clotilde Gonzaga, a Naido Cuacuá, de un dos escarbadores. La señora Clotilde contaba que vía aquí por temporadas, cuando venían invitados, la señora Condesa era muy atenta, muy generosa, le decía, a ver, Clotildiña, ¿lo que quieres de merendar? Pide lo que quieras, Clotilde. E decíalle, contestáballe, lo que vuecencia me dea, lo que vuecencia me dea. Era, decíalle que tratara de vuecencia. No cabe duda que si tuviera el título, efectivamente le correspondía. Tras la muerte de don Pedro Sanjurjo, en noviembre de 1920, las obras del Pazo quedaron interrumpidas sine die. El uso que se solía dársele a la primera planta para desgranar las mazorcas de maíz o preparar las castañas secas. Después de la Guerra Civil, durante un tiempo, sirvió de cuartelillo de la Guardia Civil, en la época de la represión de los nazis. Como todos sabemos, doña Pilar, asfixiada por las deudas, al principio decíamos que no sabemos por qué se paró las obras, ahora lo diremos. Doña Pilar, asfixiada por las deudas y la presión de prestamistas y usureros, malvendió el Pazo y la finca a la familia Iglesias, quedándose las edificaciones en usufructo hasta su fallecimiento. Eso fue como un castigo, lo sé, porque duró ya hasta 5 años. Él pensó que iba a volver pronto y dijo, entonces, esta señora no hay problema. Según manifiestan quienes la conocieron y trataron, doña Pilar fue una mujer magnánima y exquisita en las formas y en los hechos, ya que regalaba parte de sus cosechas y recomendó a muchos vecinos para el servicio militar, oposiciones, etc. Ella, sin embargo, no fue ayudada por ninguno de sus influyentes familiares. Cuando podía haber saldado una pequeña deuda que tenía con los bancos, ni su sobrino, don Pedro Barrié de la Maza, conde de Penosa, no la recibió y la mandó a otro señor de un rango inferior, el cual hizo lo mismo que el propio rey.
Por eso se comenta que el castillo fue objeto de alegrías, pero también fue la causa de que doña Pilar Arudín, la condesa, muriera sumida en la mayor de las tristezas. Pero eso sí, jamás le faltó el cariño y asistencia, primero de su fiel ama de llaves, Pilar, la madre del dueño de estas fotos, y la hija de esta Pinita, con quien la condesa se volcaron mutuamente, y ella también, era ahijada de la condesa, también estaba enfermita, entonces no se contaban las penas, y apenas salía la condesa de su casa, hasta que está al lado del castillo. E incluso dentro de la propia casa, dice que apenas visitaba hasta la cocina. Hacía una vida muy austera y claro, Margariña, la pobre, por todo lo que le pasó. Cuanto antecede, es una breve historia del emblemático castillo de Arnado, en la actualidad propietaria del grupo empresarial grande, a los que tenemos el honor de tener aquí acompañándonos, cuyos propietarios, con el ya acreditado gusto y respeto hacia lo bello, lo acrecienten y no dudamos que lo pondréis en valor, suponiendo algún día emblema de vuestras bodegas. Sí, pero también un edificio al servicio de Valdeorras y de los valdeorreses. Bien, nada, muchas gracias. ¿Le puedes hacer una pregunta? Bueno. Conocí en su cama a doña Pilar. Conocí a sus ayudantes, eran parientes míos, de Demetrio Vacía. Lo saludé en su cama. Y ahora quería preguntar, ¿qué propiedad, porque paso por allí con mucha frecuencia, qué propiedad terrenal, metros cuadrados, tiene lo que compró el caballero de, ¿cómo se llama? El de Rubián, de Oense, ¿cómo es? Rogelio y Divina. Ese señor. Sí, sí. Estuvo su bodega también en Viloirés. En Ento, hombre. Roendi, es que sí, ¿verdad? ¿Qué metros tiene la propiedad? Ali está, a nosa ten sobre 25 hectáreas. 25. Está o monte comunal tamén ali. Pareceme moi que non podía estar tanto, porque eu teño cierto... Víctor, perdona. É que nos queda moito Despois, si queréis facer preguntas... Sí, mas... No, pero quero... Perdona. Despois, cando sea o turno de preguntas, vale, por favor. Seguimos, Pepe, creo que... Coméntanos algo, Pepe, o noso día. Boas tardes a todos. Eu quería agradecer ao Concello de Vilamartín, a súa corporación, ao seu alcalde, por convidarme. Agradecidísimo. Pero, claro, eu viña para falar do Castelo de Arnao e da exposición fotográfica. Pero, como me dixo o amigo Aurelio, tens que falar dixo, vamos a ver, teño que falar do castelo, pero cando presentaron o libro dixo, o que escribiu, dice, o que queira saber máis do castelo, que lea o libro. Entonces, eu que me quitan do mundo dos romanos, xa non dou pé con bola, non me vou meter en líos e non vou falar do castelo. O que teño son unhas pequenas notas. Eu, cando era neno en Larouco, que nací en Larouco, traballaba para un señor que lle chamaban don Alfonso Siso, nas viñas, no sulfato, iba a vindima, collía a fruta na casa e tal. Entonces aquel señor foi un dos últimos contables que tuvo a Condesa de Arnao. Condesa de Arnao viña aquel señor que, por certo, faltaban os tacos dos pés e traía unhas plantillas, don Alfonsito de Larouco, tiña algunha veciña que se acordará seguramente del, don Alfonsito, irmán de doña Amparito, faltaban os tacos dos pés e traía unhas plantillas dentro dos zapatos e viña andando desde Larouco a Arnao e volvía outra vez. A veces subía de noite e todo, porque o camiño son kilómetros, son uns 12-13 kilómetros. Desde Larouco aquí e outros 13 de volta, son 26, cerca de 30 kilómetros andado. Esa é unha das anécdotas que me falábame de Arnao. Entón eu, xa desde que, antes de cruzar para Valdeorras, porque Larouco daquela non era Valdeorras, antes de baixar para andar vías do tren,
pois sempre tuve curiosidade pois polo Castillo de Arnau. De feito, teño fotos desde o lado de Baxeles, desde o lado de Correxares, desde Fervenza, teñolle fotos desde todos os ángulos, e desde todos os ángulos é precioso. E como ir ás médulas, sempre disfrutas das médulas, e como ir ao Cebreiro, e sempre disfrutas do Cebreiro e de moitos outros sitios que temos en Galicia. Tamén teño outra anécdota, que cando me disfrazaba, a señora teño que apuntado, sí, a señora Lucrecia de Rodeleira, a mai dela estuvera atendendo a condesa de Arnau. A señora Lucrecia morreu o ano pasado, con 90 e pico anos, con 90 bastante, creo que tiña 94 ou 95 anos cando morreu, e a mai dela atendeu a condesa e tiña un regalo da condesa que aquí este paisano que está falando o utilizou moitas veces. Era a capa do conde. Eu cando me disfrazaba todos os anos, porque eu en Larouco sempre me disfrazaba, e aquí cheguei a Vilamartín e casi nadie se disfrazaba, e eu seguime disfrazando durante moitos anos. Mari Carmen Sabio, cando facíamos o enterro da sardiña, eu iba vestido de cura, pero outros días anteriores vestíame de Drácula, e iba ca capa roja por dentro e negra por fora, que pesaba 20 ou 30 kilos, do conde de Arnau tamén, o sea que relación íntima entre o conde de Arnau e eu, o conde de Terpenera. Seguro que puxaxe tú máis que él. Sí, posiblemente, sí. Entonces, outra das anécdotas, pois falando con Santiago Ferrero, arqueólogo de Vilamartín, fai 3 días, dixenlle, dice, de que vas falar, Cañete? Digo, pois vou falar dunha cousa que non ten nada que ver co Castelo de Arnau. E dice, a condesa de Torrepenela, a muller do conde, era dunha casa que hai aquí, que ten un escudo aquí na plaza, a casa do Garrucho. Esa casa, ese caserío, era nativa desa casa, que era de familias de aquí, de Aurelio Blanco Trincao, o presidente do Instituto de Estudio Valdeorreses, a familia Trincao, eran desa casa, e a condesa de Arnau viña de nacemento de aí, que eu tampouco sabía. Se minto por boca de Santi, pero cando dice por algo. Sí. Entonces eu, o que quería contarvos é o seguinte. Aquí, no Concello de Vilamartín, temos pazos impresionantes, temos os pazos de pazos e caseríos. Pazos, hostia, como temos? Pasme pasando, tú, fai favor. Sí, sí. Temos este, por exemplo, de San Miguel do Outeiro. Este de San Miguel do Outeiro, non deixa, damoslle aquí. De San Valeria. Sí, damoslle, pero de momento, volve para atrás. Sí, de momento damoslle para atrás. Entonces, este que é o de Doña Cilda, que está no cima de San Miguel, sí que foi habitado durante xeracións, e sí que teñen unha historia no seu interior. Non é só bonito por fora, senón que ten unha historia de xeracións a xeracións. Pásame, por favor, vai pasando. Este tamén, este é o do Sierra, de Don Clemente Sierra, tamén é do 1800 e pico, non é do 1900, nin estuvo acabado, e ten os seus escudos de armas e todo, e é un pazo impresionante, con moito, e de feito, miren, voulles explicar unha cousa. Entrei a facerlle unhas fotos aos escudos pola outra fachada, e encontreime con uns letreiros, pos empleados que lle limpan ali o césped, os que segan o césped, e os que cuidan os árboles, teñen uns letreiros postos ali, cada ciertos metros, que pon cuidado con los anfibios. Ojo, cuidado con los anfibios, que é do que vou falar eu. Hai pouca xente que se preocupe, e se acabamos cos anfibios, acabamos ca cadena, acabamos con todo. Os que comen as arañas, os que comen os mosquitos, pois, deso vamos falar. Estamos na casa no segundo pazo de San Miguel, pasamos outro, e este pasamos da Doña Cilda o de Clemente Sierra, pasamos ao de Paz Andrade, que tamén é un pazo importante. Viviu o Manuel Barcalce, tamén viviu aquí, e son sitios con moita solera e con moita historia. Temos en Arcos tamén o pazo de Don Demetrio, que é un pazo moi importante, totalmente ruinoso porque se está fundindo o tellado. Estuve fai pouco ali, ten o que se ve aquí, señala aquí, por aquí, por onde o poste. Ese é un palomar, un pombal que ten ali, un pombal enorme, e tamén está en ruínas, está se fundindo.
Despois, dentro do Concello de Vilamartín, pasamos a Córgomo e encontrámonos ca casa de don Florencio Delgado Gorriarán, con un escudo impresionante. Se puderas acercar a imagen, dalle a ver se rima, se non damos aquí, damos aí. Sí, bueno, sí, é igual, a ver se non quere rimar, xa lle din eu antes e non quere rimar, é igual. Bueno, ten un pazo e ten uns indianos con plumas no casco que son símbolos, simboloxías daqueles indianos que foron a América e volveron. Pesa. Temos o Pazo de Camba en Portela, que é impresionante tamén. Veise ben aí, sí. Sí, bueno. O Pazo de Camba, que é moi interesante, é moi importante. No interior tiña, cando eu estuve ali con Odilo Fallanos, tiña, que foi o último propietario del, tiña unha pieza de unha mesa de billar que non collía por ningunha porta. Era unha pieza de louxa, de aquí da zona, e non collía por ningunha porta. Tuveron que metela dentro do salón antes de construir o edificio todo. É moi interesante. Despois temos outros pazos e caseríos, como son os do Galloso de Portela, já hai outros detrás, e todos, xa digo, todos moi importantes. Non, está ben. Si, todos moi importantes e todo, pero claro, vimos falar da Raña, vimos falar de Arnau, pero eu quero falar tamén da Raña de Arnau, que é do que veño a falar, porque teño un estudio, e dame pena que leve tantos anos guardado na miña casa, e quero que o conozcan sobre todo as xentes de Arnau, que sempre colaboran comigo, mesmo cando atoparon un galápago leproso, chamaronme enseguida, fun recollelo, pesei no medino, mandei todo á xunta, e teñen todos os datos del. Entonces, eu o que vou facer é falarlles dese estudio que fixemos durante anos. A culpa tuvo este que vai á direita, que lle falta este daqui, ese máis baixo. Ese é Manuel Arzúa Piñeiro, é un biólogo que o mandaron da Universidade de Santiago no 2005 para facer un estudio do que era a Raña antes do polígono industrial. O polígono industrial foi cabezonería de 2 ou 3 personas por facelo aí, por co sitio idóneo, según todos os entendidos, que eu non son, falo polo que me contan, según os planes era para facelo entre Rubiá e o Barco, que era o sitio idóneo para el. Sin embargo, fixeron aí. Este rapaz, este Manuel Arzúa Piñeiro, o biólogo, colleu, veu e fixo, porque resulta que eu axudei a facer 2 atlas de Galicia de anfibios e reptiles. Colaborei con eles, da provincia de Ourense, creo que eu era o único do grupo, éramos 40 e pico, e eu era o único da provincia de Ourense. E axudei a facer, xa digo, 2 atlas de Galicia de anfibios e reptiles. Cando chegou Manuel Arzúa Piñeiro aquí, encontrouse con un anfibio que solamente o había na comarca de Valdeorras, en Ourense, hai máis sitios, en 2 ou 3 sitios máis, pero aquí en Valdeorras solamente o había na Raña de Arnau, á altura do polígono industrial. Por aquí pasaron os millores biólogos. Á esquerda temos a Rafa Vázquez, o mellor herpetólogo de Europa. A continuación o da Visera é o biólogo Pedro Galán, que descubriu unha lagartixa aquí en Valdeorras, que lle puxo o nombre del, o Galani, a lagartixa Galani, a lagartixa montícola que lle chamamos, Lacerta montícola, e a Lacerta montícola, pois, ele puxolle Lacerta Galani porque a descubriu aquí. Temos tamén, o do medio son eu, sí. Este Pancho é un biólogo de Navarra, que ten unha escuela para axudar a xente en palacios de Compludo, xente con problemas, xente ludópata, xente drogadicta, xente con problemas, e ten ali un campamento montado, e está axudando cantidad de xente, e tamén estuvo aquí na Raña de Arnau disfrutando do sapiño de espuela. Ese tamén, que é Pepo Nieto, este foi o cámara da película, o largometraje que lle chaman Cantábrico, que estuvo en todos os cines, e ten unhas imaxes impresionantes, incluso do salmón debaixo da auga, ou de galápagos debaixo da auga. Todos pasaron
a facer fotos e a estudiar os sapiños. Este é Pepo Nieto, pasa, fai favor. Este é un guardia forestal, un forestal, tamén facendo. E aquí fixemos pruebas, fixémoslle, hasta collemos muestras do ADN, este é Pedro Galán tamén, pasa. Collemos muestras do ADN, dos sapiños e de todo, para estudialo e para saber de onde viñan e o tempo que levan aquí. Entonces, cando soupemos os que había, eu poñei unhas marcas ao redor do ollo, este é o sapiño de espuela, o sapo de esporón, e puxen unhas marcas nas manchas oscuras que ten ao redor do ollo izquierdo, e todas as fotos miráballe, fun facendo fotos, e estuve visitando a Raña de Arnau 365 noites do ano. Todas as noites do ano iba para a Raña de Arnau para que a xente soupera, para que os biólogos souperan os hábitos e as costumes destes sapos. Este sapo non é un sapo rugoso, é un sapo como unha rana, moi suave, o tacto. Pasa, por favor. Esta é a parella, xa se ve, son como ranas, pero se te vos fijandes, encima do corpo vense as areniñas, están todos cobertos de pequenas graus de arena, sempre están cobertos porque teñen o corpo con... Se non, xa sei que non vos gusta a moita xente, a miña conferencia vai ser a miña xerra vai ser un sufrimiento, pero a vida é así, é falta de tacto, é falta de contacto cas cousas. Sempre lle temos asco e medo ao desconocido. Eu de neno xa collía culebra escamao, e o meu irmão, que me levaba a mí 5 anos, escapaba. Sabendes que é un sapiño pequeno, pero a curiosidade deste sapo é que se enterra estarlle mirando ou ten un depredador cerca e o primeiro que fai, según estar mirando, está así no pousadinho no suelo, en segundos, nada que te gires a buscar a cámara, desapareceche das narices. Por qué? Entérrase na arena. E ao enterrarse na arena ten unha non me sale a palabra. Ten unha membrana, non me salía de membranas, unha membrana nos ollos que lle recubre por encima e aunque se enterre na arena non lle molesta dentro dos ollos. Ten visión ao salir, volve a levantar o parabrisas para arriba, a persiana, e sigue vendo igual. Por que lle chamamos sapo de espuela? Por isto. Porque ten espuela nas patas de atrás, da paso ao siguiente, ten un esporón negro, que en galego é sapo de esporón, ten un esporón negro, e con el é co que fai o buraquiño e se enterra, pero é unha maravilla, desaparece en segundos. Eu tiña os 7 estes, que eran 7 piezas, 7 ejemplares, tiña os 7, e a cada un tiña un nome, puxenlle o nome da miña familia, e estes días que estuve recollendo para preparar, ou sea, buscando, para preparar a charla de hoxe, pois salíame o nombre da miña netiña Inés, da miña filla Iria, do Miguel, do José, salíamos a familia toda porque lle puxen para distinguiros, e distinguíos perfectamente. Este, por exemplo, este é José. Vénselle ben. Sí. Despois quero vos enseñar un pouquiño o que é o mundo dos anfibios e dos reptiles e a riqueza que tiña a Raña de Arnau, porque a Raña de Arnau fíxose encima desto e os señores que o proyectaron, os da cabezonería, xa levan anos baixo terra, xa levan anos no panteón. Pero o sapo este extinguiron. E por que extinguiron? Pásame atrás, por favor. Sí. Por que extinguiron? Extinguiron porque resulta que esa terra de Arnau, da Raña, é moi rica, é moi buena, é moi negra, moi fértil, é unha maravilla para os xardíns e para as hortas. Entonces, os señores que apañaban os escombros viron e fixeron uns buratos onde era a terra máis millor, máis negra e máis bonita, fixeron uns buratos coas paliadoras e venderon camións de terra para as fincas, para os chalés, para recheo de bancales e para todo. Que fixeron a facer eso? Pois o resultado foi que fixeron uns pozos ao mellor de 15 ou 20 metros de largos, de 10 ou 15 metros de anchos, por 3 ou 4 metros de fondo.
pero eses pozos eran un peligro. Por qué? Porque viñeron despois os invernos largos de moita chuvia e eses pozos casi se encheron de auga. Quedaron a 1 metro da superficie porque esa terra non chupa, non filtra auga, non é gravilla, é terra apretada, terra moi fértil, moi moi natosa. Entonces non filtrou e quedaron, ya podía pasar calquer persona que por aí andaba moita xente e podía marchar aos pozos, aquelas piscinas, entonces acordaron de tapalas. Pero que pasou entre mentras? Porque pasaron anos. No 2006 fixéronse eses pozos. Pero na primavera de 2000, que foi cando choveu tanto, no 2008, 2009, colleu e quixeron tapalos. Pero na primavera criaron os sapos de espuela, marcharon todos pelín. Eranlle xusto que lle facía falta para seguir criando, para seguir multiplicándose. E aquelas charcas, aqueles pozos, aquelas piscinas, quedaron cheas de huevos, quedaron cheas de puestas, todo ao redor. E resulta que cando estaban a punto de eclosionar, viñeron camións de escombro de pizarra e taparon. Eu cheguei ali aquela noite e chorei. Sí, porque levaba 6 anos ou 7 estudiandos. E levei moito disgusto porque eles marcharon. E estes tamén marcharon. Os que proyectaron marcharon. E estes non quedaron aquí tampouco, non nos deixaron. Pero, falando onte co meu compañeiro Rafa Vázquez, co herpetólogo, díxome: Pepe, pode haber esperanza xinda porque un sapo de espuela dura máis de 40 anos. Pudo quedar algo, e se aí non seguiron edificando co polígono que pararon do outro lado do Rigueiro, pode quedar ainda algo, podemos ter esperanza. Entón, se podes tirar por facer unha piscina ou calquer cousa por ali, nos apuntámonos todos os biólogos de Galicia, vimos, quen dice todos, pois 10, 15, 20 personas, e preparamos unhas charcas, e protegémolas ao redor e tal. Bueno, eso sería para falalo. Pero querese dicir que todo aquel, o que fixo, que ainda o dixen outro día na presentación do libro de David de Arcos, o que fixo Mao Zedong. Mao Zedong mandou extinguir os gorrións porque lle comían as cosechas de trigo de centeno. No ano 58, no ano 63, China non tiña gorrións. Pero que pasou? Que os comían os bichos, os insectos. Entonces, veu a hambruna máis grande de China, veu no ano 63. Por qué? Porque faltaba algo na cadena, faltaba un eslabón na cadena e viñeron as plagas. Entonces, aquí, pois, podemos dar fe do que temos aquí. Vamos a ver. Temos, esta é unha salamandra común, é unha femia, ingrávita. Temos os tritóis jaspeados, para que se den conta da cantidad de hérpetos que temos aquí. Este é un macho de tritón jaspeado. Estes son que estaban atrapados ali botaron un caldeiro de pintura, deses grandes, un bidón de 30 litros, e quedou abaixo e quedaron atrapados, estuvémonos rescatando. Son tritóis ibéricos tamén. Todo o que teño aquí, todo é da Reña de Arnao. Este é un macho tamén de tritón ibérico. Este outro macho con a pigmentación moito máis oscura. Este é un tritón, este é ibérico, os outros son jaspeados. Un machiño de tritón ibérico tamén é tritón ibérico. Estou enseñando, pois trago un pouquiño a representación de todo o que hai ali. Este é o sapo parteiro ibérico que despois da posta da femia, el tece cas patas de atrás e fai como unha madeixa con un filiño como unha tela de araña, e ata todas as crías, todos os huevos, atos detrás das patas de atrás, e a xente pensa que é unha femia. Pero é un macho, é un sapo parteiro, e son moi raros. Antiguamente, cando eu me casei aquí en Vilamartín, rara vez, ao arrancar as patatas, non salía algún. Ahora xa levo moitos anos sin velos, polas fresas e por todo o que facemos, e polos herbicidas. Eu non boto deso, pero...
Este é outro sapo parteiro, tamén do mesmo sitio pasa. Este é unha cría de sapo parteiro na punta dun dedo meu, para que se vexa que como nacen, yo frágiles que son, que poden ser. Si pasamos, este é un sapo, un bufo espinosos, é o sapo común, é unha femia enorme, tamén é así. Este é Rafa Vázquez, tamén con a parexa, con macho e ca femia, de distintos colores. Pasamos, son os mesmos tamén para que se vexa a especie, na mesma especie, que pode cambiar os colores, pode cambiar todo, incluso a forma e casi os hábitos. Este é un macho adulto de sapo común, sapo espinosos. Sí, pasa. Temos tamén 3 especies diferentes de ranas. Esta rana é a rana de San Antón, pero non ten nada que ver cas outras ranas. As outras ranas salen da auga e pousanse en terra. Estas son ranas arborícolas, sempre está subida en ramiñas, ou ben en arbustos, ou en troncos, casi nunca anda polo suelo. Entonces, é moi fácil de pasar e non a vemos, porque está sempre camuflada, e é moi interesante. As noites, cando eu iba, aquelo era, bueno, un concierto, cantando centos e centos de ranas de diferentes tipos, e sapos e tal. Bueno, aquelo era un concierto impresionante, que algún día me levei sustos tamén, porque non todo foi bonito. Algún día tamén levei algún susto, porque eu vou cun frontal ás 2 ou ás 3 da madrugada ou ás 12 da noite, por ali, e sinto un ruido entre as ramas, e cando levanto a cabeza de mirar, porque eu vou mirando por suelo, levo frontal baixado de todo e vou mirando que a todos os anfibios lle brillan os ollos. Entón eu vexos, por iso os encontro tamén, e lle fago seguimento. Pero levantei a vista porque sentí un ruido e atópome con 4 jabalís co lombo a esta altura, cos pelos totalmente de punta e cos ollos en blanco, empezou... non te pon de escapar. Pasamos. Esta é outra raniña tamén, esta xa estaba no alquitrán, que está quitada no alquitrán, xa estaba entre as naves, tuve que recollela e levala ao sitio dela. Seguimos ca mesma, que é arborícola tamén, xa se ve, que está nunha ramiña. Esta é a rana patilarga. Se nós collemos a rana esta, chamámoslle patilarga, porque collémola por detrás dos ollos, por encima do abdomen, e tiramos da patiña de atrás, e ten xusto o doble de largura a pata de atrás que a punta do fociño. É 2 veces larga a pata, que é unha rareza tamén aquí. Este é outra rana, outro ejemplar de rana. Esta é a rana verde, a rana común, a rana pereci. Esta tamén é unha rana pereci, tamén de Eidarnau. Esta é enorme, unha femia enorme. Cantoulle todo, é a Rafa na mão. Sí. E tamén temos o galápago leproso, que foi o que me enseñaron os xentes de Arnau, que o encontraron ali. Este é outro, pero é a mesma especie que o que me enseñaste vos, que yo ladroulle o perro e o collemos. E é un galápago, é unha tortuga de auga, e é autóctona daqui. Non son as americanas que temos no coro da rúa, nin polo barco, nin por aí, nin aquí mesmo ao lado da presa de Valencia do Sil, según vamos andando polo camiño, antes de chegar á altura do cruce para San Miguel. Aí naqueles paus sempre temos 4 ou 5 tamén grandes, pero son as de Florida, son da fora. Esta, aquí en Arnau, teñen autóctona, ademais con testigos. Pasa. Temos máis. Sí, pasa. Temos cantidad delas, máis das que pensamos, bastante máis das que pensamos. Temos o gecko tamén. Sí, os geckos. A tarantola mauritánica, que esta veu, parece ser que veu en barcos de madeira, de troncos, já apareceu-nos aquí, pero leva décadas, leva desde finales de 1800, parece ser que foi sembrando a vía do tren, foi sembrando todo por onde pasa o tren, foi ela facendo, e aí que encontrouse cun hábitat excelente, ten pinta de cocodrilo, parece un cocodrilo, pero son así pequeñitas, e o único que fan é comer. Eu estuve de vacacións unha vez en Córdoba, e según estábamos na cama, sentín que me tocaban así, e abrín o ollo, estaba camao de adiante, tocando e mirando a ver a temperatura, a ver se estaba máis fresco co resto. Estaba mirando, pero xa digo, son o mellor insecticida que podemos ter. Este é outro gecko tamén.
Temos a lagartixa de bocaje, a lagartixa galega, este é un macho. Este é un machiño tamén de lagartixa galega, tamén. E esta ten dous rabos, e traigo aquí como curiosidade, é unha femia ingrávita tamén, xa se ve na barriga que ten, e cando perden a barriga, ou cando perden a cola, porque algún depredador a vai comer ou a vai morder ou tal, elas soltan, non é que o depredador lla rompa. Elas teñen o poder de soltala e queda dando voltas, e o depredador, en vez de atacar ela, vai e come, entreténese no rabo e mentre ela escapa. Pero neste caso pensou que perdera a cola, pero non o perdeu de todo. E ao non perdela de todo, regenerou e saliron dúas colas. Si, tamén é de aí da raña, si. Este é Pedro Galán, si, é igual. É Pedro Galán tamén tomando muestras do ADN, si. Este é unha cópula de lagartixa ibérica. Este é a lagartixa ibérica, que tamén a temos. Estou falando de varias especies, porque temos 3 especies de ranas, 3 especies de sapos. Lagartixas vamos ca segunda, que é ibérica. E esta é a terceira, a lagartixa colilarga, pasa. Este é un machiño de colilarga tamén. Este é unha parexa tamén, el ingarnao. Este é un macho de colilarga. Son 3 especies diferentes. O lagarto acelado macho, é un vello macho de moitos anos. Este é unha parexiña, xa vendes con todo o cariño pousado a femia, ten llamado pousadiña encima da cola do macho. Teños visto que os atrapa o coche, a calquera, un macho ou unha femia, e teño parado co coche, quitalo o outro, que lle está dando co fociño para que se levante e marche. E veña con el, sí. Esta é unha parexiña que a xente pensa que comen a nunca un lagarto, nin unha cola. E de feito, voulle dicir, pasa. Voulle dicir, este é unha parexa de lagarto verde e negro. O lagarto verde e negro tiñamos, este é este é o poste de aí da Fonte dos Cregos, onde entra xusto debaixo a auga, debaixo da tubería, e aí había unha parexa que por culpa dos gatos, da colonia de gatos, tamén se extinguiu. Pero teño darnao, este é darnao, este é un machiño darnao, cando están encelados teñen azul cielo ou a cabeza, se pasa. Este é unha femia que non ten nada que ver cos colores do macho, tamén é outro dos lagartos que temos aí. Este lagarto é moi curioso, é un lagarto que aguanta debaixo da auga hasta 3 minutos. Ou sea que caza fora insectos, pero tamén caza as larvas debaixo das pedras. Este é este é un juvenil. E temos o elizontridáctilo, que é un lagartiño que está evolucionando para culebra, está perdendo as patas, e ten patiñas con 3 dedos. Chámase elizontridáctilo, que é como un escángel, pero con patiñas, con 4 patiñas. É o mismo, que se ven as patiñas, son lagartos. Isto nin morde, nin ten dentes, nin nada. É o mismo, e que están discutindo Martiño e Pepo. Este é o que lle chamamos aquí escángel, que é un lución. Pasamos, é outro lagarto sin patas xa, un lagarto sin patas, vamos, máis. As culebras, é unha bastarda, unha culebra bastarda, é a máis grande das que temos aquí. Este é un compañeiro meu, Javi, que ten unha piel, unha muda, que mide máis de 2 metros, pasa. E así son os adultos. Este é un juvenil de culebra bastarda. Este é un adulto, unha femia adulta de bastarda. Este é un juvenil tamén, pasa. Outro juvenil. Esta é a escaleira, temos bastarda escaleira, outra escaleira, tamén na miña mão. Outra escaleira adulta tamén unha femia, outra adulta. E temos a coronela girondica, tamén que é outra das culebras que temos aí en Arnao. Aí están estudiando entre Pepo Nieto e Rafa Vázquez. Esta é unha foto é da girondica tamén, de encima do Rochel. Xa se ve o val abaixo e correxase en frente, pase. E tomando notas Rafa, así xa non paro porque non podía contar, pero non. Esta é a cobra de collar, que é totalmente inofensiva, non ten, nin ataca, nin nada. En Valdeorras non temos víboras. Aquí non hai serpientes venenosas, nin temos quen ataca naide. Isto solamente son limpieza de huertas e de campos. Esta é a culebra de collar, que despois de adultas pasan a ser así de grandes, e perden o collar.
pero son totalmente inofensivas. Esta está cambiando a muda, por iso ten a capiña, a caspa do ollo. Esta é unha culebra viperina, que é a culebra d'auga, totalmente inofensiva tamén. O único que fan cando se collen para defenderse é soltar un líquido que ole mal, ole a bicho morto, pero non fan outra cousa, pasamos. É a mesma tamén. E despois temos outras cousas. Na raña de Arnau temos outras cousas como son setas raras. Estas son as copiñas dos duendes que lle chamamos. Despois unha celosía, esta tamén, que encontramos aí, é a única cita que hai aquí en Valdeorras deste tipo de setas. Despois, que quería contar tamén, porque hai tantos accidentes nos mesmos sitios. Temos accidentes en Valdeorras nos mesmos sitios porque os lobos, os jabarís, pasaban sempre polos mesmos sitios e iso valle nos genes. Que fixemos? Cortamos a comarca con carreteras e con vías do tren, pero olvidámonos de facer pasos para a fauna. No País Vasco teñen pasos elevados e pasos subterráneos con túneles. Que vemos nós en temporadas? En temporadas vamos da Rúa Barco e en todo o camiño vemos 3 ou 4 jabalís. Outra temporada vemos ourizos cacheiros, todos mortos. Outra temporada vemos o teixo, o porco teixo. Pero, por qué? Porque en cada época pasan. E a raña de Arnau, como o río é tan ancho, por iso é raña, a auga non ten altura, e aí era sitio de paso. Temos documentado paso de lobos, cando son as grandes nevadas, os grandes frios, da Serra da Culebra hacia Ancares e hacia Courel, e ao revés de Courel e Ancares, hacia a Serra da Culebra, hacia Sanabria, temos documentados pasos do 1800 e pico. Falei cun señor moi vello en Arcos no ano 1877, estúvome comentando que cando eran que estaban nos invernos, que vían pasar as manadas dos lobos dun lado para outro tranquilamente. Por qué? Porque antes de estar as casas, antes de ter os pueblos xente en Valdeorras, estes bichos xa vivían aquí e xa pasaban. Vivían os anfibios, vivían os reptiles e vivían os carnívoros, ou sea, os mamíferos. Moito antes do Homo sapiens. Pase, por favor. Sí. Entonces, o que quero dicir, esta xa é a última. Quero dicir, o Castillo de Arnau é precioso. Teñolle fotos e podolle querer como propietarios, ou máis, ao mellor. Pero hai que mirar hacia fora. Hai que mirar que o paraíso non só é o Castillo, o paraíso está fora tamén, que non nos faga falta subir nun cohete á luna para dicir que bonita é a Terra. Que reconozamos desde aquí, que vexamos que temos un planeta que casi non o merecemos, a nosa vida é breve de todo. Somos onte éramos nenos e hoxe somos maiores. Isto acaba xa nun tris, xa non estamos. As leyes que fagamos e o que deixemos feito vaille quedar pos que veñan detrás. Nada máis que eso. Moitas gracias. Bueno, pasado 1000 veces de Villamartín o Vasco por Arnau. Sugiero que a orilla río, parque izquierda, se faga un pasadizo para que a xente poda ver eso. Porque por Arnau non se pode ver. Eu paso no coche a Rupo, pero paso. Desde que agora está moi ben o puente, por abaixo, orilla río é unha fantasía. Media hora botei. Hasta o parque empresarial. Media hora non. Eso é superadiente do alcalde. Digo, non creo que me pasara, paseime de tempo. Nada, non se pasou nada máis. Como sempre, Pepe é moi ameno. Unha cousiña. Igual alguén quere facer algunha pregunta, non sei se alguén quere preguntar algo. Sí. Unha aclaración só. Sí. De San Miguel, porque San Miguel lo conozco. Sí, naturalmente. A casa primeira que saliu na foto. Sí, que dixen que era de Doña Cilda. O pazo de Doña Lidia. De Doña Lidia, era sí. Tía de Doña Cilda. Sí. Estaba casada con don Manuel Valcarce. Sí. Que foi maestro elío. Sí. E ten na porta do jardín. Sí, ten a Cruz de Santiago. A Cruz de Santiago. Sí. Iso quere dicir que aí viviu un señor que era caballero. Sí, da Cruz da Orden de Santiago, sí. E a casa de abaixo de Doña Cilda, Paz Andrade era, digamos, con sorte da Cilda, Sí. a casa era de Doña Cilda. Sí, vale. E hai outra casa en San Miguel que non nombrase. Que era moi guapa.
outra casa en San Miguel que non nombrache, que é a casa que comprou ahora ese señor que era de Valencia, que está allí ao lado de... Ah, sí. Eso tamén foi unha casa antigua O Miro, sí. Inda hoxe, chamábase Felipe. e tiña escudo pola parte de abaixo. Tiña un escudo que ten agora do Clemente Sierra na casa dele. Sí, xa sei, Non xa. ten nada que ver co Sí, Sierra. sí. Era de Desa esa casa, Era vale. máis. Vale, gracias. Moi ben, San Miguel. Sí, dime, nena. O sapiño De Espuela. espolón, Sí. ese era, endémico de aquí, non hai outro sitio. No, hai no en Galicia. Ah, vale. En todo Valdeorras non o hai. Extinguiuse aquí en Valdeorras. En todo Valdeorras non o había. Descubriu uno Manuel Arzúa Piñeiro aí, nesas datas, no 2005. Ah, vale. E cando descubriu, el tiña que marchar para Santiago outra vez. Dice, falle un seguimiento porque as naves van crecendo, van esplanando para diante para meter máis naves hasta o Rigueiro a ver que pasa con eles, porque debe haber moi poucos. Entonces eu dediquei un ano inteiro todas as noites a ir ao sitio. E sabía cuántos había, tiñalle nombre a cada un. Para que non se me olvidaran, fuille poñendo según nos iba atopando pola edad dos meus fillos e netos. E estaba José. No, o José, é o José de Amparo, no, eu non estou, eu non me puxen. Digo, está bien lo de la fauna y la flora. Pois quedaría para outra vez, porque é impresionante, porque temos 4 tipos diferentes de orquídeas solamente. Temos os ruscos, temos cantidad de cousas. Os ruscos é unha planta De árboles. que salen como esporas, o sea, en vez de dar flor, críese como, o sea, por semillas, por esporas, no reverso da hoja, e o rusco está aí tamén na raña de Arnao. Despois en mamíferos, pois empezando no zorro, que é o maior deles, baixaríamos a gineta, a garduña, a marta, o tejón, a donicela, que lle chamamos. Yo me refería a tú como responsable del IUV. Sí. Sabes que hay unos árboles en el castillo que fueron comprados en teoría Por Augusto, sí, por Augusto. Y uno se llevó a cortar. Sí. Y no se podía haber cortado ese árbol. Sí. Pero volvemos á misma. Desde que pasou, pero por lo menos... Ya, por supuesto. Sí, pero... Digo, los demás están protegidos. Hombre, Mira, te digo, Roberto, que el Instituto solicitó a la Xunta de Galicia que los declararan árboles enlleiros. sí, a contestar... Contestaron que non había que ir a un contencioso, claro, pero non se foi porque custa moito dinheiro, entre abogados, procuradores, xente de mal vivir. E nós traballamos gratis, non podemos... Pero- temos papel. O alegato da Xunta de... Que Quer dizer, o alegato da... Roberto, que o alegato da Xunta al delegar la calificación de senlleiros es ridículo, es infantil. Dice que porque los hay en otros sitios más antiguos Claro. y más altos. Claro. Joder, o sea, si no nos dejan crecer, pues nunca llegarán como niños, como Herodes. Sí, que ya se vendieron las vicas de Pinotea. Hace años ya se vendieron, con una pena también. Do resto roubaron. Y el otro robaron Sí. también, claro. Sí. Sí, dime tú, nena. Eu Sí, non preguntabas. No, teño outra pregunta, pero tampouco quero monopolizar, non sei se... no, pregunta. Monopolizo, entonces. Sí. Mira, cando identificas que é unha casa grande ou un pazo, é porque había mayorazgo, porque hai escudo, porque eran fidalgos, cando deixa de ser, porque, por exemplo, a de Florencia non sabía que era casa grande, a da familia, a do Poulo, o sea, cal é o criterio que utilizades? O criterio non son pazos. Os pazos teñen ciertos anos, se non son pazos, pero chaman a atención e é unha arquitectura popular fidalga, por chamarlle de alguna maneira, e que ten que estar, tiñamos que telo. E que en Vilamartín había 3 casas importantes. 2 xa non están e a outra está desfeita. Temos a casa de Padilla, que era onde está ahora a farmacia, de Doña Elisa, que era preciosa. Non está. Temos a casa do Garrucho, que era preciosa. Si, é moito máis bonita esa, que era preciosa tamén, tampouco está. E a de arriba de Xaime Prada, Claro, pero que noqueárona e deixárona noqueada. Quedou carcellas beixadas dos puñetazos, pero non se chegou a vivir nela nin a arreglala, porque patrimonio paroulle e xa se quedou.
Claro, me refería para chegar a ser considerada casa palacio, o sea, que non lle chamamos casa grande, non? Que en outros sitios de Galicia son pazos e aquí só lle chamamos casas grandes. Se había algún criterio historiográfico... Se o hai eu non o sei, porque a min quitarme do mundo romano eu non o sei. Poño estas fotos para chamar a atención solamente. Que temos ese patrimonio aí e que debemos respetalo ou por lo menos non derrumbalo. Hai un dito popular que dice, como é? Blasón, capela e ciprés. Paso é, pero eso non en absoluto corresponde a realidade. Pois no Poulo non hai capela. Bueno, ponse. Sí, dime. ¿Todos estos animales se pueden tocar así con esa naturalidad? Sí, todos. Absolutamente todos. Que los sapos se podían tocar... Sí, no. Hasta os humanos. No, mira. Oche dicir unha cousa. O problema de tocar anfibios e reptiles, o problema somos nós. Nós temos que levar as maus moi desinfectadas para non meterlle o que non debemos. Que eles a nós non nos meten nada. Nós para encontrar unha víbora, que igual vos lo dicir antes, para encontrar unha víbora en Valdeorras, temos que subir a Zalavente. Se non o temos. Temos que subir a Casallo. Se non temos víbora. Aquí en Valdeorras, esas culebras de collar amarillo ou blanco, son totalmente inofensivas. Fan aceno de tupar e tupan, pero non teñen dentes. Unha vez cheguei en Ramilo, ao lado das minas de Penouta, e había un pastor, e cando cheguei á charca, había 7 culebras ao redor mortas. E dice, non deixo unha, son víboras todas. E collinlle unha, e metina por dentro da camisa, e collina abaixo, no fondo da camiseta, collina, veilas, dixi, pois espera, metina por arriba pola cintura e saqueina polo pé, cando quixo sairela, e xiña non son víboras. E collina de cerca, e abrinlle a boca, e viu que non tiña nin dentes, e as víboras teñen colmillos. Aquí arriba, por Tameirón, pola Agudiña, por Vilariño de Conso, temos a víbora fuciñuda, que teño unhas fotos impresionantes dela. E é peligrosa. Temos a víbora de Sabane pola Veiga, que hai muchísima. E polo Bolo algo tamén. Pola zona de Prada hai víbora de Sabane tamén. E na Lastra hai? Na Serda Encina da Lastra teñen a citada, pero nunca a vimos. Relájate. Podes seguir vivindo. Nos, os do Atlas de anfibios e reptiles, non a temos citada porque nunca a vimos. No mapa fixeron ben poñela, porque posiblemente haxa, nos non a topamos. Pero nós temos Galicia dividida en cuadrículas de 5 km por 5 km ao cuadrado, e temos andado todo Galicia, e digo che co dedo, xusto onde están todo tipo de reptiles. Na Lastra tedes un museo. Sí. Vaya por medio. Con respecto aos lagartos, eu me he feito varias veces unha pregunta. Por que hai tan poucos lagartos, tantos que había cando eu era pequena? Tampouco os vemos, Eu xa mañá pasei e vin as golondrinas na entrada de Villamartín. Viñeron esta noite pasada. Por qué? Porque me fijo. Unha vez parei onde a panadería de Eiquido dos Santos, e estaba ca cámara pola ventanilla, porque do coche non se espantan, pero da xente a pé sí. Estaba facendo un vídeo a 32 golondrinas nun escables. Golondrina común, non un avión zapador, nin un avión roquero, a golondrina común. Estaba facendo o vídeo desde o coche, porque, repito, do coche non se espantan. Abro un pouquiño, poño o tapasol para de diante, entre medio, pois, e se fago eu os meus vídeos, e as miñas fotos. E pasaba un señor, e dice, que estás facendo? Dixen, ando as golondrinas. Dice, e agora xa non hai ninguna. Dixen, se levantas a cabeza, ves máis de 30. Levantou a cabeza e dice, hombre, pois sí, pois non me fijaba. Os lagartos están tamén, non hai tantos. E por que non están as golondrinas, tío? Como? Por que non están as golondrinas? Por que non hai caudales con barro? E non pode facer un nido. Se vas desde Lugo a Coruña, veis cantidade inmensa por los postos. Sí, bueno, aquí tamén as temos. Pero non hai, mire, dame pena. Víctor, mira, na casa de Don Jaime, no que foi Ayuntamiento Vello, cando estaba Don Jaime vivindo o churrito, eu atendíalle para que non lle chovera na cama, subía ao tellado e arreglaba as goteiras. Despois veo o fillo, o Peter Vicente, que era
o director da Universidade de Neuropsicología de Ohio, e o levou para a residencia de Valdegodos, que foi o que comprou a mesa de billar. Bueno, pois colleu, e nesa casa, entrando pola porta da entrada, arriba hai un cristal que falta a mitad do cristal. E levaban, desde que fixeron a casa, subindo as golondrinas, pola escaleira oscura arriba, e criaban encima da porta da entrada, no cima da escaleira, onde non se vía nada, había que palpar. Pero van, e métense a Argentina emigrando, métense a Hispanoamérica emigrando, e o ano que ven volven polo mesmo cachiño de buraco, métense polo cachiño de cristal que falta, desde Argentina volvense a orientar aquí e volven a criar no mesmo sitio outra vez. Agora non hai barro, Pepe, non hai caudales que teñan barro. Temos que fijarnos a ver. Os lagartos, sí, hai moita menos población, pero hai sitios, como é a Serra da Encina da Lastra, por encima de Vilar de Silva, hai un sitio que temos centos de lagarto acelado. Non sabemos, supoñemos porque hai como unha granxa de cabras ao lado, que hai moito insecto. Eu teñolle na miña horta, teño de todo tamén. Teñolle chamolle hoteles para os insectos, e son cañas, madeira seca, madeira media pocha, e ali están, pois, de todo, desde abejorros hasta insectos pequenos, máis pequenos e todo. En Quinaleo de unha ciudad, sí. Había, bueno, as hortas e todo, tiñan as paredes, nos encontramos por todos os sitios, e agora vas... Se algún día vai... Ahora cae carnaval, ahora cae entroidos. Se algún día vai por Viana estes días, se acerca ao pueblo de Froxais. En Froxais hai lagartos a dar e tomar, hai que saber velos. Están as paredes así de lagarto acelado. Sí. Hai sitios, pero ali non vive naide. En Froxais, hasta logo, gracias. Ali viven 2 personas e non vive naide máis. Nin botan herbicidas, nin nada. Todo vai. Hai velliños que van ca fauciña, nin queren plástico, nin nada. O que facía Xoán de Vilar, ali no Caurel. Dice, eu aquí non quero plástico, nin para tapar o abono, nin para tapar nada. E aquí, se hai erva, fouce, non quero... E ali tiña vida, que despois veo o demo, veo o incendio e levou todo, levou ya hasta o museo, pero a vida é así. Bueno, eu creo que está ben, non? Temos uns petiscos, non deixeis de probar o viño de Rogelio, de Roandi, non deixeis de comprar o libro. Digo porque ao final do castelo só podemos enterarnos aí, porque eu pensei que Pepe nos iba a falar das pedras, pero falounos dos insectos. Non sei. Moitísimas gracias, a disfrutar do viño, venga. Gracias.